Paxaros en coro. Hai moitos, moitos anos, as árbores verdes adornaban, como agora, as ladeiras das montañas. O campo estaba cheo de flores preciosas e de bolboretas de moitas cores. Pero os paxaros voaban sen alegría. Estaban tristes porque todos tiñan as plumas da mesma cor, polo que confundían as crías, os niños. Era tanta a súa pena que un día decidiron reunirse nunha asamblea e buscar algunha solución. Quedaron o domingo nun claro do bosque ás 12 da mañá. O domingo, alí estaban todas as aves preguntándose quen podería dar cor ás súas apagadas plumas. Entón un dos paxaros dixo: Que imos á casa do sol para que nos vista de cor? Sí, imos á casa do sol! Berraron todos a coro. Cando chegaron onda el, Señor sol, podería darnos cor, que estamos moi tristes por ser todos iguais? Sinto, non podo, porque se intentaría queimaríavos cos meus raios. Pero acercádevos á tormenta, que igual vos axuda. Voaron ata a casa da tormenta. Señora tormenta, podería darnos algunha cor para non ser todos grises e poder vivir contentos? Sinto, non podo, porque os meus lóstregos poderían facervos moito dano. Pero preguntarle á nube, que igual pode axudarvos. E así, cansados de voar, chegaron onda a nube. Señora nube, podería darnos algunha cor para que non viviramos tan tristes? Non é sinto, pero tendes que marchar axiña, porque nun momento vai caer unha chuvia que podería afogarvos. Agotados e rendidos, decidiron volver ás súas casas. Cando de repente escampou, o sol volveu saír e os paxaros lanzaron gritos de alegría e de asombro. No ceo formárase un maravilloso arco de cores e todos voaron cara a el. Mirade, mirade, mirade! Berraron todos á vez. Pois claro que si, elexide unha cor e ides pasando pola que máis vos guste. Así o fixeron. Ían pasando e voando ata o río para poder verse. Son azul, son azul! Son verde, son verde! Son amarelo, son amarelo! Son añil, son añil! Son de cor, son de cor! Son de cores, son de cores! Son lila, son lila! Alto, alto, dille. Que ben, son vermello! Son de cores, son de cores! Son de cores! E así cada paxaro tinguiuse da cor onde se pousara. Grazas ao arco da vella, os paxaros conseguiron unha fermosa plumaxe. E a partir daquel momento, na terra hai paxaros de cores que.